Hola, hola, señores, son las 6:30 da tarde. Como todas las tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas las tardes estamos no a voltas co prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, pois mira... Vos veredes, porque o luns, a estas horas, imos anunciar un super sorteo no que poderedes levar moitísimas cousas, sobre todo material para meterlle ao buchaco. Así que atended as redes sociais porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son... Vámonos chamar, vamos dar un aplauso a Xulio Mato, Lucía Vázquez, que pasen, por favor. Pois aquí os vedes, os titáns da cociña. Sí, os dos están aquí connosco. Como estades? Moi ben. Ben, non quero falar contigo. Moi ben. Tío, que tal? Moi ben. Benvida de novo, bueno. Por que non queres falar comigo? Porque non me dá gana. Vale, pensei que era algo que fixera eu. Non, pero non me dá gana. É cousa túa, non? Sí. Non empecé. Galicia é cousa del. É cousa miña. Estivo botando en falta todas as Correcto, é certo, Somos gaso. é certo. Bueno, temos pouco tempo e moito que contar, así que a ver que nos trae Casilda da Estrada. Hola, son Casilda e son da Estrada. Encántame o calabacín. Está moi rico. Eu compro bastante. A veces fajo recheo. A plancha, rebozado, puré e lo que se me ocurra. Queríalle pedir aos cociñeiros que me den máis ideas. Saludo a toda mi familia e a todos os que me están viendo. Piquiños. ¡Síguelo! Ahí estamos. Y este es el swing de la Voltas con Plato. Arriba. ¿Dónde está la comisión? Arriba la comisión. Ese brazo arriba, brazo derecho. Va. Izquierda, derecha, izquierda, derecha. Ahí está. Ocho sí. A ver. Se non o ano que ven non voltamos. Ahí está. O ano que ven tamén queremos estar aquí, así que, por favor, contratad. Está aberto o período de contratacións deste trío do Voltas co Prato, pero a nosa querida Casilda dicía que lle apetecía algo con cabaciña, que, por certo, atención a isto, Sorpréndanos. leva 60 anos emigrada. 60 anos, acaba de regresar. Son anos, Son anos, E case todo... Pois non se lle botan, Non se lle pero botan. pues, leva 60 fora e estuvo casi todo o tempo emigrada, sabes en donde? No. No País Vasco. País Vasco, por que dices así? Bueno, eu que sei, porque é o acento que Postigán fala en castelán. De eso nada. Bueno, Non é certo. mira, sí. Non é certo. Escoiteite falar por teléfono en castelán e falas así. E por que escoitas as miñas conversacións? Porque pasas por diante miña, así... Menos de 2 millones, no. Bueno, a ver, o tema, Sempre así, veña. Cabaciñas, que vas facer, querida? Eu vou facer unha escarpacha de cabaciña. Ah? É unha receta clásica italiana, que ali fan tanto doce como salgada. Hoxe ímola facer salgada. Como dices? Eso- Escarpacha. Como? Escarpacha. Escarpacha. Mira, pero non me fagas despois burla durante todo o programa. Vale. Conta, ti conta que Vende sabes como un escarpa, chafai. que é zapato, pero non se de parecer un zapato, é blandiña e deliciosa. Vas facer algo que se parece a un zapato? Non. A Que unha vende pizza, de parece zapato. xa unha pizza que che gusta máis. Ah, vale. Ves? Pero Ya está. ten o nome dun zapato. Escarpacha. Escarpacha. Vale, perfecto. Escarpacha de cabaciña que vai estar boa, Moi boa. supostamente. Sí. E Xulio Mato? Pois eu nada máis longe dun zapato. Vou facer unhas cabaciñas que as vou abrir, vou facer uns corteciños e vou nas glasear. Ah, Con un poquinho de mel, con un Vas poquinho de poñer salsa brillantes. Vamos poner tostadiñas e brillantes. Quen E vai- vamos acompañar dunha salsiña de queixo feta e de touciño entrefebrado. ui, a mí o queixo feta... O que queixo? Queixo feta encántame. O queixo feta encántame. E o touciño entrefebrado tamén. Pois xa está. Pois veremos, están boísimas tanto as cabaciñas de Xulio como as de Lucía. Señoras, señores, facemos precisamente cabaciñas no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, imos aló. Ajá! Bueno, pois Xulio mira, Mato, Xulio, vouche explicar. Xulio Mato. O primeiro que teño que facer, como che dixen, son unhos cortes. Ah, que sei así pa que é. pa que. Pregúntame. Cañotas, por que fago unhos cortes Seino, á profe! cabaciña? Seino! A ver, Seino! Pa que suen. pa que suen. Por que? Porque teñen moita auga. E por que queremos que suen? Pois pa que teñen menos auga. Pero pa que? Pa que se fagan millor. Pa que non solten toda a Claro, auga na que frisola despois e non se se cozan, cozan. en vez de Eso. glasearse. Moi ben. Gallifante pa cañotas. Moi ben, moi ben. Todo a tope. Moi ben. Pois Entón. mira, facemos uns cortes así, con forma de rombo, Sí. e deixámolas, mira, vouche explicar por qué. Mira, Ah, botaríamos quedamos un así. poquinho de sal, así, no corte, vale? Ajá. E deixámola media hora. A media hora van quedar así. E van soltar, Ah, deixalas media hora así quietas. eso é. E mira, mira. Ah. Mira toda a agua que soltaron. Estos son 2 cabaciñas horas,
vale? Atención a isto, atención a isto porque papel, a idea é moi boa. El colle, abre a metade da cabeciña, falle cortes, botalle sal, deixas tal cual están, media oriña, media aquí hora, está o papel. e despois botan a auga toda. Quedan Botan así, auga vanse toda. abrindo. Claro, o que facemos ahora, simplemente sacámoslo cun papel e quédanos perfecta para empezar a marcar. Teño unha pregunta, por que decidiches facer cabeciñas? Pois porque é tempada de cabaciñas e a convidada pideu cabaciñas. Está rematando. Está rematando, pero hai un montón. Sí, bueno, eso hai un moitas. montón, non sabemos que facer con elas. Pero xa non salen máis. Bueno, Bueno, igual depende de en Arzúa non. Arzúa sal de todo, chaval. Bueno, entón ahora, mira, ahora vamos a empezar a marcar. Sempre, isto é moi importante a hora de cociñar con cabaciñas, vale? A cabaciña ten en Galicia dous enemigos principais. Ui. O sal e o aceite. Vale? Se lle botamos moito aceite, enchoupámolas, e non son agradables. Se lle botamos moito sal, non hai quen as coma. Entón, non se lle botamos... A cabaciña non a come nada. Non fai falta nin sulfatala. O problema da cabaciña son o aceite e o sal. Unha vez que está recolectada. Vale. A cabaciña recolectada ten dous problemas. Para, que nos chame Galicia sobre isto. Queremos falar sobre isto. Eso é, mira. Por que enchoupamos en aceite e en sal as cabaciñas? É un erro, salvo que vayamos a facer unhos bastos e pasemos por unha tempura, que queramos fretir ou rebozar, entón sí que temos que botar máis aceite. Senón, simplemente, untando o fondo da tixola é suficiente, porque non queremos que se nos enchoupen. Queremos facelas grelladas, o sea, a plancha, vale? Moi ben, pois a xente da casa que nos chame 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para decir Xulio, non fajo que ti me dis, eu enchoupeinas en aceite ou boteilles moita sal. Mal feito. Mal feito. Mal. Se amigo de Xulio Mato, bótalle pouca sal e pouco aceite. Recordade que, como sempre, repartimos cartiños 50 dunha vez, Xulio. E 50 doutra. Na televisión. Das cabaciñas. Moi ben. Marcha con Lucía, veña, vamos a deixar aquí a Xulio xa. Atención ao zapato. Hola, cañotas. Escarpacha. Escarpacha. Escarpacha, vale. Mira, imos comezar cortando a cabaciña. Moi fino. Pode ser cunha mandolina ou a coitelo. Eu fago a coitelo porque nas casas hai coitelos. Mira, así Bueno, finiña. a mandolina... A ver, que Bueno. nin que fora unha inversión un piso no centro de Santiago, Ti tes? Non, Ves? oxalá. Acabouse. No, mandolina sí. De piso non. Vale, entón, unha vez que este cortada, cortamos igual a cebola, ves? Así, Vale. finiña. Tamén. E ímolo poñer aquí, xa temos aquí unha pouquiña que xa fomos escorregando. Espera. Ti tamén lle vas a sacar a Imos auga. sacar un pouco a auga, pero nós ímola utilizar despois, a auga. Vale. Darlle máis sabor. Pero isto é habitual, quitarlle auga a cabaciña, porque eu, por exemplo, creo que na miña casa non cobin. Creo. Bueno, Porque ahora depende do de que cociña non vayas a estás. facer. Se vas a facer un salteado, un pisto, pois non che fai falta sacarlle, ao mellor. E a auga é verde, A auga verde, mira que colo Sí, máis sí. bonito. Se ve Entón, aí debaixo. aquí, para escorregarlle a auga, botamos un pouco de sal. Non en exceso, como di Xulio, un pouco de pimenta. E remesémolo ben. E que facemos agora para axudala? Poñémoslle peso, Prensala un pouco, non? prensamos. E ves como vai Ahora caendo sí. auga, biches? A ver, isto podemos... Aí está, mira que ben se ve, mira que ben se ve. Hala. Mira que auga máis bonita, Sí. Hala. E esa auga para aproveitar, dicías? Esta auga vamos a aproveitar, porque con esta auga imos facer unha masa na que imos introducir unha masa lixeira e moi pouquiña, na que imos introducir despois a cabaciña coa cebola. A masa vai facer que liguen e aí ímolo meter no forno. Imos a poñer un poquiño de queixo parmesano. Eu creo que chegou un momento de preguntarlle a Casilda sobre estas cuestións e outras no Voltas co Prato. Parece cosa. Pois imos chamada. Que pase, por favor, Casilda da Estrada. Un aplauso para ela. Casilda, que tal? Como estás? Muy bien. Estás ben? Sí, E con estupendamente. nós- Ai, Casilda, 60 anos na emigración. Fuera de Vitoria. Quen che iba a decir que ibas a estar na televisión, Aquí, mi má, Mira ti, Mira ti, unha muller viaxada que seguramente probaches moitas cabaciñas por aí adiante. Bueno, allí le decimos calabacines. Sí, bueno, pero Bueno, sí, pero calabacillas. probaches moito, non? Hombre, las he hecho y las he recogido. Sí, sí. Mira, fíxate ti que tes o mismo acento que Xulio falando castelán. Xa estamos. Que non teñes... Exactamente o mesmo, que Xulio Mato. Sí, é así. É así. Pues puede Bueno, ser. Non lle fagas caso. Sí, home, porque el estuvo en Donosti, bueno, naceu, bueno. feito en Donosti. A ver, entón, como vai ser a túa receita de cabaciña? Contalle a Casilda. Vai ser, para simplificar, vai ser como se fora unha pizza, pero blandiña e sen masa crocante por debaixo.
de calabacín. E agora vou coa masa. Temos aquí os calabacíns escorregando e, como dixen, vamos a aproveitar a auga do calabacín. Ah, para facer a masa. Que pasa? Como antes lle metimos mogollón de sal aquí, sal gruesa, para que perdera, para que suara e perdera a auga, ahora imos empregar esta auga para facer a masa e xa non lle vamos a meter máis Porque sal. xa está salgada esa Xa auga. está salgada. Vale. No le hace falta más. Pero isto é super sano, É super de verán, porque Isto é vexo que tes aí sanísimo. cebolas, tomates, pementos, ceboliño, non tes ali, o que máis tes? Claro, hai que Tes de aproveitar todo. a temporada de horta, moito sí. máis sano que o touciño entefebrado. Correcto. Aí podemos estar de acordo. Sí. Hola. Engadimos un poquinho de auga. Moi ben, tranquilo, Xulio. Ahora vamos falar contigo, non Non te vou preocupes. decir nada. E xa vemos o teu touciño entrefebrado, non te preocupes. Vaiche encantar. Mira, aí están os ingredientes para a xente da casa que ponga notade. 750 gramos de cabaciño, unha cebola, 120 gramos de fariña integral, 50 gramos de queixo curado, aceite, pimenta e sal. Así que aí tedes todos os ingredientes desa masa que está facendo Ademais, nos Lucía. empregamos fariña integral, que sabemos que é sanísima. Correcto. Bueno, estás hoxe... É facilísimo, e queda riquísimo. E vas a alucinar co resultado. Ah, non sabía que mesturabas todo. Pensei que ibas facer como unha masa, sabes, para poñer de claro. fondo No, e despois no. poñer enriba a cabaciño. Aquí agora no. se pinta ben. Ahora píntame moi ben, sí. A verdade é que sí. Ora, ímolo remexer ben. El final. Podemos tal, remexer Chiquita, coas que máis sí? na casa, pero... De maravilla. Sí. Ti estás disposta a probarlo, verdad? Hombre. Vale, Y perfecto. a intentar hacerlo. Intentar facelo, moi ben, eso é o que nos gusta, Pois imos deixar aquí a Lucía coa súa masa. Imos con Xulio, veña, arrímate aí a don Xulio Mato. Hola, benvida. Hola. Que tal? Ay. Como estás? Bien hallado. Bueno, Estupendamente. gracias. Mira, ¿Ves? estou facendo touciño, pero estou facendo uns crocantes Hola. de touciño. Mira, Guau. estou deixando aquí que arrefríe. Espera. Teño que decir a Xulio Mato Sí. que, de verdad, parabéns, porque así é como se fai o touciño entrefebrado. Home, claro. Que despois Vaya, hai xente que cho deixa todo tal... Aí torradiño, No, mira no, Galicia, mira torradiño. Galicia. Torradiño, porque queremos que quede Que dá gusto. crocantiño. Oh. Mira, e aquí Ajá. estou facendo pouquinho a pouco as miñas calabacines. cabaciñas. Vale, Sí, xa as fixen por un lado, ahora vamos teño as tapadas para que se cociñen, vale? E despois vamos a preparar ahora, despois non, ahora vamos Mira, a Xulio, preparar... que decías da auga, non hai auga aí. Non hai auga, Non hai viña auga, rolta, quitou non hai ya. nada de auga. Quitou ya auga. Eso que teño tapado, que se fora de outra maneira, teríamos ahora enchupados de auga, estaríamos cocendo, pero non queremos ese. non queremos Gustoume a forma que ten de expresarse Casilda, por eso sei que lle gusta a receita de Xulio Mato, porque fixo só dúas cousas, dixo e dixo entón, sei que che vai gustar, Casilda? Hombre, la idea... Bueno, espero que sí, a idea mía que che guste. es estupenda. A idea é A estupenda, idea mía que che guste. moi ben. Bueno, mira, ahora vou facer un adobiño, creo que vai ser o glaseado da Da propia cabaciña, cabaciña, moi ben. Entón, mira, para eso utilizamos Un pouco de mel. un pouco de mel, un pouquinho de aceite de oliva, Claro, e todo o azucre tamén que leva o mel e demais vai facer que caramelice, non? efectivamente, un pouquinho de salsa Moi ben. perris e un pouquinho de salsa de soya, vale? Moi ben. Como ves, o sal, o único sal que vai ter é o do touciño e o que utilizamos para que suara, Bueno, vale? da soia tamén é un pouco salgada. Sí, por eso digo, non Vale, lle vale. botamos máis porque a soya Vale, xa é vale, salgada, vale. Entón, mira, xa temos aquí. Claro, isto despois vai brillar a cabaciña Claro, que... vai brillar a cabaciña, vai ter un toquiño así agridoce, moi agradable tamén, que a cabaciña sempre tira un poquinho a amargar. Sí. E vai Vai ser... brillar como este programa, a cabaciña, Casilda. Sí. Moi ben, Bueno, tesme que dicir cal das dúas receitas levarías ti pa Estrada ou po País Vasco, onde queiras. De las dos. De momento, sin probalas. Las así. dos. No. Hombre, para poder hacerlas yo, las dos. Xa, pero non das Después un cuando las pruebe, Vale. o cuando las pruebe, bueno, Sí, cuando claro. las pruebe te lo diré. Dirás. Bueno, pois vouche pedir entón que vayas á zona dos sufridos, despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Casilda da Estrada que está connosco no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Bueno, tedes cabacillas na casa, seguro que sí. É o momento de colleitar e cociñar con elas. E nós queremos dar exemplo. Polo visto, consumimos case 5 kilos ao ano por persoa. E xunto co tomate e o pemento é das nosas hortalizas favoritas. E vos diredes, está xustificado tanto amor pola cabaciña? Pois nós pensamos que sí, e podemos argumentar. As cabaciñas son tan saborosas como versátiles, e con iso xa está medio camiño andado. A cabaciña pódese comer crúa, pero cociñada alegra calquera refrito, revolto, quiche ou torta. E se a facedes rechea, ao forno. Iso xa é cousa de outro mundo, a verdade. Ademais, ten ese sabor perfecto que sabe sen molestar. Vaya, que non ten inimigos, como a berenxena, que é outro tema. Deste drama xa falaremos outro día. Hoxe anímovos a que provedes as fantásticas receitas de Xulio e Lucía. Como sempre, xa nos contaredes en donde. Sí, en @voltascoprato. Ai, por favor,
Seguídenos porque vai empezar a temporada do luar. Ya, estamos aí, Estamos, ya. A piques. Estou desexando que me leve Galloso para dicirlle tap, Sí. pipa. A ver se vas ter que chamarte a él. Sí, probablemente, vou con Lucía. Como é ese zapato duro, como se fora un... Diso nada, máis quixeras. Como no? Mira, Se vai ser un zapato, ten que ser duro, mira non? que pintón. De zapato, únicamente o nome. Hola. Botamos este toquiño. Escarpazza. Hola, que de mule o reloj. Vamos a poñer un papeliño de forno por debaixo. Bueno, que ideaza, Lucía? Gústame a idea porque é moi fácil. Mira, rico, fácil, diferente. Fácil, facilísimo. E co que teñas na casa, porque como teñas 3 calabacíns e unha cebola, só faz. Só faz, sí. Rico, Bueno, tens riquísimo. que ter tamén o queixo para relar. E, por exemplo, hoxe usamos fariña integral, pero que non podes tomar fariña integral, pois fariña de garbanzo. Ou tes fariña de trigo normal, fariña de trigo normal. Podes botar a fariña que queiras. A fariña que queiras. É pouca leva, porque Ahora, leva é 120 gramos. importante por aí. aplastalo así ben, porque, como vemos, están de estar aí no molde, teñen moito aire polo medio, e queremos que quede compactiño. Pois estades vendo os ingredientes, estáse vendo tamén por aí debaixo. Anotadio, Unha E a gotiña pregunta de de concurso é a seguinte. Cantas cabaciñas leva o... Como se chama? Escarpacha. A escarpacha de Lucía Vázquez. Escarpacha, 3. Te leva 3 cabaciñas? 3 cabaciñas. Na máis? 3 cabaciñas son 700, de tamaño estándar, 750 gramos, é casi un kilo, Que hai que queimar cabaciñas, que hai moitas cabaciñas nas Cando hortas. salen, como salen dicía todas Xi. xuntas. Exactamente. Chamade 664-483419, teléfono da Voltas co Prato. Cantas cabaciñas leva a escarpacha de Lucía? 3. Pois 50 euros en xogo, vale? Chamade, que queres, ir ao forno? Sí. Por veña, imos ao forno con Lucía. Tempo, temperatura. Vamos a poñelo 40 minutiños a 220. Maxia televisiva para Lucía neses 40 minutinhos para que lle saia feito. Canta temperatura dixetes, perdón? 220. 220, recordade. E agora, música para ir con Xulio Mato. Ole. Aí o tedes, Muy ben, Mirad, que artista. Mira, Visible, mira, mira esto- como está glaseando, esto no es- como ule. Que ole de maravilla. Como ule. E mira como vai collendo un toniño. Espera, que se me descolgou isto, igual me falan. E non me entero. E eche dicir que por isto de glaseales en calcar restaurante xa son 15 euros. Home, claro. Xa, pumba. Canto ves que che vou cobrar? A mí Pero mira que espero bonitas nada, quedan, mira. E agora que vou facer é, vounas apagar para evitar que isto se nos queime, vale? Que nos caramelice demais. Porque senón E vounas tapar. o que é o glaseado pódese queimar, se o deixes Claro, demasiado- porque o mel non deixa de ter azúcar, o sea, de ser un doce que Claro. pasa de caramelo a amargo. Vale? Entonces Entón non non chulo. queremos que amargue. Vale. Mira, voulle facer, A idea é boa, A base de Deixou no aí acompañamento, paradinho, vale? apagado, moi ben. mira, teño aquí medio queixo feta, como che dixen que iba a acompañar de queixo feta, dous dentes de allo, perdón, e unhas follas de menta. E agora vamos a meter un yogur griego. Ai, Dios mío. Que pintazo. Isto está súper, súper rico. E mira, e como xa temos sal no glaseado, temos sal no touciño, temos en todo, aquí non llevamos a botar nada, vale? Vamos a facer algo saludable enta que teña touciño interfebrado, Lucía? Algo un pouquinho, Mira, a ver, filtramos ben. Yogur Vai nos grego, queixo feta, allo e botaches de menta, non? E un poquinho de menta, sí. Vale. Que vamos ter? Unha textura un poquinho granulada, porque ti ves a co queixo feta Sí, granula sí, moito, pero super gustosa e cremosa co yogur. Moi ben, Non saberás que cousa rica. Sí, sí. E con ese frescor que dá a menta tamén. Mira que contento está contentísimo porque, mira, Sí. está feliz cando lle saen ben as cousas, pero están chamando, e cando chaman... Cando chaman hai que coller. Sí, pero eu marcho para lá, vou repartir cartas. Aí ya. Dolores, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Dolores da Coruña, que tal? Como estás? A ver, contame. Muy bien, muy bien. A ver, que tempo tedes aí na Coruña? Está empezando a lloviznar un pouquinho. Bueno, é que teño que ir despois para aí, teño medo de que chova, Ai, non vai chover, que te dijo eu que non chova, non te preocupes. Bueno, vale, voume fiar de ti, Bueno, que che parecen as receitas? De maravilla. Sí, cal che gusta máis? Sí. Bueno, hai que probarlas. Bueno, xa, hai que probalas, é unha resposta. Pero, probalas? É unha resposta moi... É unha resposta moi As dúas correcta. tamén. Tens razón, é unha resposta moi correcta. Veña, por 50 euriños, cantas cabaciñas usa Lucía na súa escarpacha? 3. Moi ben, aí está. Moi ben, Dolores. Pois,
Nada, un bico moi grande e moitas grazas por chamar, vale? Mira que te iba a decir, perdona. Como? Dime. Ayer quería chamar para dona batidora de ayer, que traballaba, eu a teño. Ai, vale, Pero querías non falar me con Begoña, colleron querías falar con Begoña. No, que dixeches tú, que a xente da casa que tuvera batidora. Correcto, sí, Eu correcto. a tiña, chamei, pero non localicei. E ti sabía o truco? Sí, Ves? eu teña batidora, esa. É que eu Que sou... traballa sola. Eu sou un ignorante, Dolores, sou un ignorante da vida. Bueno, pois moitas grazas por chamar, un bico grande. Gracias. Veña. Gracias, Hasta logo, chao. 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 Claro, é que ese batedor encaixa aí, sabes? O que puxo Begoña onte, encaixa e bate. Está Claro. genial. Está genial. Bueno, mira, isto ole a herbón, Sí. verdad? Bueno, non sei se son de herbón, Bueno, Na pero ti verdad. vas por herbón e ula, sí. Porque eso non é cousa... Non é... Non me quero meter na guerra, non? Non é cuestión menor, se son ou non son de herbón. Vale, pois decimos estilo padrón. Son do estilo. Vale, o de estilo herbón. Ah, que ben ule. Vale, estos son pementiños. Pementiños que cortou, aínda que dixo Begoña que nunca había que cortalos e foi a primeira en cortalos, pois, é verdade, dixo outro día. Tan pronto Pois se dixo de Begoña perdón. non é Dixo coña. mentras cortaba. Está soando por Lucía. Vamos a sacar iso de aí. Vamos a ver. Tentino que non se queime. Que eso queimase só con miralo, Tens Lucía? razón. Mira, xa vamos a probar. É que... Veña, Vamos alá. a ver que sai A aí. ver que pasou. 40 minutos. Recordamos que pasaron 40 minutos a 220 graus. Aí está. Foi a máxia da tele. Podemos lle poñer un tachán, porque isto está... Atención. Atención. Para chamarse zapato, ten bo aspecto, verdad? Ten boa pinta. Sí. Xa che dixen. Moi ben, hola. Fiches? E varlle poñer las quiñas de queixo e tomates. É bonitiña e todo. E agora Oh. imos a acompañar cunha ensaladiña deses tomates así ben aliñados. Estamos ben. emulsionando un pouco. E estes pimentiños. É que... Mira. Sano, rico, bueno, bonito. Dame pena ter que marchar, pero vou falar con Casilda. Vale. Ok. Veña, imos falar con Casilda da Estrada. Arrancamos para lá. Bueno, sí que vai ser un pouco máis animada, canción. Teño que ir moi despacio con esta. Ai, Séntome con Casilda, veña. Pues Só di a nada. canción. Como estás, Casilda? Muy bien. Ben, sí. Sí. A ver, non sei eu que pensas sobre as receitas, porque eu agora mirándoas, a de Lucía, tenme bo aspecto, Huele moi ben. Las dos son ideales. El problema es que no hay que elegir una. Claro. Pero por lo demás, Claro. tiene una pinta Ten un aspecto chulo. que si saben tan bien como la pinta que tienen, É que, iba a decir una palabra pero me la callo. Sí. No, digo, a ver, además son receitas moi chulas, e bastante sanas as dúas, para aproveitar agora no verán, que sempre comemos moitísimo, pois mira, sí. Además, el calabacín, Sí. o la calabacilla, para mí es una de las verduras que le puedes sacar muchísimo... Moito partido, claro. Pero mucho, ¿eh? É así, porque se pode facer moitísimas cousas. Nós aquí levamos receitas, mima, calcularémolo, pero levamos moitísimas receitas de cabaciña. Pois chegou o momento de que veñas conmigo. Pareceche ben? Bien. Pois veña, ponte aí ao lado de Xulio Mato, vamos a dar un aplauso a Casilda da Estrada, que está con nós. Veña. Oh. Así. Vente por outro lado, por aí. Ai, don Xulio Mato. Mira, esto Ai, que vamos a bonito. Casilda. Que bonito. Mira, a base de queixo feta, co yogur. Hola. Mira que bo aspecto teñen as cabaciñas, como Bueno, e brillan. quedaron La xa... calabacilla está... Están guais porque non quedaron duras, No, están pero tampouco tierniñas, blandiblú, como digo Están eu. tierniñas. Están Mira, tan ahora vamos a terras, botar por aí arriba está. un poquinho máis de feta. Ai, sí, tío, non lle chores ao feta, Aí. Inda que día a nosa xefa que o feta lle gusta a No, pouca a xente. xefa dixo algo antes de empezar o programa, dixo a xente non lle gusta o feta, pero a quen non lle gusta o queixo? A mí me... A quen non lle gusta o queixo? El queso me gusta. Este no sé si lo he probado, ¿no? Sí, Da que igual, te gusta, que é todos moi os queixos che suaviño. gustan. Se che gusta o queixo, se non che gusta algún queixo, é que non che gusta o queixo. Mira, poñámoslle unha folliña de menta para potenciar un poquinho que temos xa na base do yogur. Hola. Vale, mira, un poquinho de touciño, este que temos por aquí. Crocantiño, que está... Tamén é verdade que o touciño é un pouco trampa, porque calquera cousa botas e touciño Por xa está. que é trampa? Non? Mira, e tamén a calquer cousa que lle botamos uns pistachos tamén queda de maravilla. Pero Ah, vamos moi botar. ben, moi ben. Moi ben. E Pois mira, agora, Xulio, para rematar, un poquinho de reladura de de limón. limón. Pois mira, antes de marchar con Lucía, xe che vou facer a pregunta de concurso. Que tipo de queixo utiliza Xulio Mato? Feta, Vale, que é un queixo grego, Eso é. perdón. Que tipo de queixo utiliza Xulio Mato? feta. Aí está.
664-483419. Imos con Lucía. Deixamos a Xulio Mato, que lle quedou espectacular, La verdad es que sí. Espectacular. Moitas gracias, Cañota. Pero mira, Por fin, Lucía, por que fin nos me quedou recoñeces. atrás, Aí está. Lucía non quedou atrás. Poli. Bueno, Lucía, rematáchelo Finalmente, con un malo tomate. zapato. No, el zapato está... Tomate. Adornei con un poquinho queixo curado e con estes tomatiños e os pimentillos. Moi ben, moi ben. Pois, señoras e señores, vou pedir un fortísimo aplauso para os cociñeiros do Voltas co Prato, que son os cracks, os artistas. Moi ben, moi ben. La verdad es que sí. E chegou o momento de probar, así que pasa por ali. Tedes ideas, Fixade unhas ideas que temos para a xente que tedes cabaciñas na casa, xa sabedes, hai por aquí moitísimas ideas. Así que seguídenos nas redes sociais e probade todas as recetas que facemos. Cando queiras, Casilda, chegou o momento de probar. A Voy ver, por la primera. veña. Veña, Eso está ben, empezar pola primeira está ben. Pregunta de concurso, acordade, você que tipo de queixo utiliza Xulio? Peta. Peta. Moi ben, pois mira, está chamando a xente xa. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola, Con quen falo? Mari Carmen da Coruña. Ai, pois Mari Carmen da Coruña, que tal, como estás? Pois moi ben. Bueno, moi ben, xa me comentaron máis ou menos como estaba o tempo por ali, pero non sei que, que aspecto teñen para ti as receitas de hoxe. O aspecto é estupendo, pero se me deixade decidir, vos lo digo. Ai, vale, por cal, vale, por cal collerías ti? A de Xulio. Ui! Gracias. Moi Gracias, ben. Mari Carmen. Moi ben, Mari Carmen, que é polo touciño. levo Polo unha touciño semaniña. entrefebrado. Mais ou menos, que se come pouco. Polo touciño entrefebrado. Xa me parecía a min. Veña, pois por 50 euriños, que tipo de queixo utiliza Xulio? Queixo seca. Moi ben, 50 euros que marchan. Da Coruña. Moi ben, moi ben. Moitas gracias. Pois nada, mandamosche un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moitas gracias. Veña. Un aplauso por dous. Vale, Chao, gracias. chao. Hasta logo, chao, chao. Pois chegou o momento da verdade. Vamos alá. Casilda da Estrada, 60 anos emigrada, a maior parte no País Vasco, ten que decidir entre dous pratos de cabaciña, Casilda. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Están los dos buenísimos, pero yo por lo raro y eso... ¡Lucía! ¡Atención! ¡Atención! ¡Lucía! Foi Lucía vencedor, Venceu o touciño entrefebrado, cal está moi ben. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, a ver, onde vai ser? No Voltas co Prato, que non vos enterades. No Voltas co Prato, chao! Parejita, este pachangón es pati pati pateao. Vamos a cambiar de parejita, este pachangón es pati pati pateao.